A venta personalizada. Ganas de emprender una aventura independiente. Pues en las redes sociales para dar a visualizar a empresa e os traballos que facemos. Pois un 9 sería pois para que poder expandirte, chegar a máis lugares e a máis xente. A sostibilidade ambiental nos proxectos empresariais é o futuro. Perseverancia e constancia. As ganas de mellorar e aprender. Por unha experiencia indescriptible. Seguir aprendendo.